Ben, bo día, señor Castiñeira. Son mestre, nunca me gustou pasar lista, tampouco me gustaba cando era alumno. Pero é que o señor Castiñeira é concelleiro en Lugo, voceiro do grupo municipal, foi candidato a alcaldía, e diante dun tema tan importante como o mantemento, a supervivencia dunha escola infantil no seu concello, xunto co concello de Poio, se mantivo ausente da intervención. Aí se amosa claramente a preocupación dun representante público que soamente se vai a sacar a foto nas eleccións, pero despois, cando hai que dar o callo, desaparece. Ausente como estivo tamén durante todo o proceso de reivindicación dos servizos de hemodinámica, é vostede o representante ausente, e a verdade, así lle vai. En canto a intervención da señora Piñeiro, non é outra cousa que unha sarta de mentiras, me vai a permitir o presidente, porque non dixo nin a máis mínima, nin a primeira verdade que podería ser aceptable. Eso sí, pareceme entender a señora Piñeiro na súa intervención que defende que a Xunta de Galicia asuma a xestión das escolas infantís privadas. Polo tanto, eso me pareceu entender, porque si xamos de acordo con o noso argumento de que as escolas infantís, igual que todos os servicios públicos, deben de ser de xestión directa, de xestión pública, pois, benvida. Eso sí, por certo, logo solo hai unha escola pública de xestión da Xunta de Galicia, solo hai unha. Hai máis de 100 familias que se quedan sen praza nese concello. Esa é a realidade. Non entendo entonces porque di vostede que defende o servicio público de escolas infantís, porque se o defenden poñendo solo unha escola infantil, o tema está realmente difícil. Me fala vostede da celebración dunha reunión do padroado en decembro, e que nos non dixemos nada. En decembro de 2014. Pero é que a banca anunciou o peche das escolas infantís en xuño. En xuño. Eso sí, claro, cando xa o curso vai a rematar, sen marxen de maniobra para que as familias podan activar solucións. Claro, ese é o modus operandi habitual cando se pechan servicios, non deixar marxen de maniobra. Por certo, se entra vostede na página web da Rede de Escolas Infantís Galiña Azul, ali, no apartado Lugo, pode ver que figura a Escola Infantil do Sagrado Corazón. Supoño que algo terá que ver a Xunta de Galicia cando aparece na Rede de Escolas Galiña Azul. Claro, privada, sí, privada, como en maior parte dos que concerta a Xunta de Galicia. Privada como centro concertado o Campelo, concertado, un concerto que vai a desaparecer e vai a deixar de prestar un servicio fundamental para as familias. É tremendo o seu argumento. Primeiro privatizan servicios, defenden o modelo de xestión concertada e despois desaparece o servicio cando eliminan o concerto e deixan as familias na estacada para finalmente, en lugar de ser concertado, ser absolutamente privado. E somos nosotros os incoherentes. É tremendo escoitar estos argumentos, dende logo, tan pobres. Imos aceptar a emenda do Grupo Socialista como unha forma de solucionar o problema, pero moito me temo que de pouco vai a servir, dada a falla de voluntade do Goberno galego de asumir a súa responsabilidade e permitir que as familias de perto de 100 familias teñan unha escola infantil para os seus fillos. É lamentable. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señor Vázquez. Sí, señor Castiñeiras, para que quere a palabra. Sí, señor, artículo 76. Ten vostede 3 minutos. Perdona, eu conozco o reglamento, Conozco o reglamento, perfectamente. Artículo 76, 3 minutos. Punto. Hai que ler o reglamento, Hai que ler o reglamento. Proceda, señor Castiñeiras. Gracias.